Somos quen de ir encaixando cada peza e acadar un desenvolvemento digno de nós. Do noso medio natural, da nosa contorna, un desenvolvemento sostible que redunda no impulso da nosa economía, do transporte, da enerxía. Somos quen de ir cadrando cada oportunidade que se nos brinda para alcanzar unha maior igualdade entre homes e mulleres, mellorando o capital humano, as infraestructuras e a inclusión social. Grazas tamén aos fondos europeos dinamizamos a nosa terra, fomentamos o espírito empresarial, a innovación, a investigación e o desenvolvemento, a sociedade da información e a cooperación con outras rexións para conseguir a nosa prosperidade. Hoxe estamos orgullosos de seguir camiñando, de ir mellorando con cada nova pisada. 9 de maio, Día de Europa. Unha unión proveitosa.